A Corporación de Lusame en bloque solicita novamente a nominativa da Deputación para renovar o céspede de Cabanetán, cambio que está orzamentado en máis de 200.000 euros, dos que o ente provincial achegará o 80%. O Salón de Plenos de Lusame acolleu este martes unha sesión plenaria na que houbo consenso entre todos os grupos. O pasado mes de xullo a Deputación anunciou a concesión dunha subvención de preto de 205.000 euros para o cambio de céspede de Cabanetán, pero ata agora non houbo máis avances. Tan só o ente provincial pediu ao Concello aprobar esta colaboración en pleno, algo que se votou novamente este martes. Exixíronos unha subsanación, digamos, que desde o punto de vista a nivel técnico aquí no Concello ninguén a chegou a entender moi ben, porque, digamos, xa se celebrara un pleno no que se solicitaba o 100% da nominativa, digamos, de que cubrira ese custo, e, digamos, depois a Diputación ten plenas competencias para, desa solicitude do 100%, pois dar o 100, dar o 80 ou o que les consideren, non? Sin embargo, mandáronos unha subsanación de que, no, tiñamos que pedir solo o 80%, non quería que pedíramos o 100%. Desconozco ese motivo, porque considero que técnicamente, ou polo menos os técnicos do Concello que nos expresaron, é que era absolutamente innecesario, pero eles pediron que subsanáramos, tuvemos que repetir o pleno para pedir ese 80%, solo ese 80%. O que tamén obriga o Concello de Lousame a conseguir o 20% restante para poder financiar o cambio de céspede de Cabanetán. Digamos con a chega municipal, que é o que se aprobou, que como nos exixen unha retención de crédito para este ano, que temos que, digamos, reter crédito do remanente que tiña o Concello, aínda que isto se vai, digamos, o gasto vai ser do ano que ven, exixíanos telo xa este ano, entonces retemos o crédito do remanente, pero a intención non é invertir o remanente do Concello nese 20%, senón que se vai solicitar un préstamo ao IGUS para, digamos, poder que se financie ese 20%, porque son, digamos, axudas, préstamos que despois non se devolven sin ningún tipo de interés a 8 anualidades. A mellor maneira que ten o Concello de prever todos os escenarios para poder contar con esa subvención nominativa. Xa ser concedida sin ningún tipo de problema e empezar canto antes, unha vez que firme o convenio, pues empezar canto antes ca licitación e arreglar ese problema do céspede. Cambio de céspede que se comezaría a realizar previsiblemente o vindeiro 2026. Este ano intentaremos que desde a Diputación firmar o convenio canto antes e seguramente pois licitar e empezar as obras ao longo do 26. Entón, o ideal sería pois que o céspede, digamos, estuvera listo para a nova tempada de fútbol do ano que ven. Unha actuación que o club local leva tempo demandando, xa que veñen reclamando a súa urxencia. Pode ser para xa porque a tramitación administrativa é bastante lenta, entonces xa lle digo, a subvención nominativa hai que subsanar os defectos que nos requiren, hai que tramitar, hai que firmar o convenio, despois hai que licitar, hai que, digamos, empezar as obras, entonces todo isto leva meses, entonces unha cousa é que anuncien que non la van a dar e outra é que se este cambiando o céspede na práctica. Entonces intentamos facelo o antes posible, desde o Concello intentamos aceleralo, convocamos un pleno extraordinario solo por este tema para lixeiralo canto antes e que non teña que esperar o ordinario de finais de novembro, pero bueno, os tempos da administración son os que son.